Os 32 alumnos que forman parte dos dous obradoiros cos que conta Rianxo xunto ao persoal docente foron recibidos esta mañá no concello polo alcalde Adolfo Muíños. As portas da casa consistorial fixéronse a foto de grupo de rigor, unha instantánea para o recordo, que serviu tamén para dar por iniciado a súa experiencia formativa. Estamos moi satisfeitos, hoxe podemos ver como de súpeto pois, 32 persoas van ter unha posibilidade de formación cun contrato pagado, de son 32 persoas, 16 de cada obradoiro, uns estarán 6 meses, no caso da Escola de Garantía Xuvenil, Escola Obradoiro, e outros estarán 9 meses no caso do proxecto de pavimentación. En total serán dous obradoiros diferentes, o Arcos Moldes 2 na especialidade de pavimentos e albanelería e o Carnero Valenzuela na especialidade de repoboacións forestais e tratamentos silvícolas. Ambos os dous obradoiros son de dúas especialidades, un deles é de pavimentación, a Escola Obradoiro, Arcos Moldes 2, pavimentacións que se van desenvolver sobre todo na zona de Taragoña. Se dera tempo de Taragoña virían para a zona da Martela e, en último caso, pois tamén algúns retoques no paseo marítimo. Non? A Escola de Garantía Xuvenil, a Escola Obradoiro, vai se centrar en tres zonas forestais, un curso de aproveitamento forestal e técnicas de silvicultura. Vai realizar, e comezou xa os seus traballos, na zona verde a carón do río T, que separa o río T do polígono empresarial, unha zona a recuperar de cerca de 600 metros interesante en canto ás especies que ali están. Como segunda zona de traballo teñen unha parcela municipal de aproximadamente 17 hectáreas que temos na zona da Pena Barral, e como último elemento, se dera tempo a desenvolver ao máximo o seu plan de formación, pois tamén estarían traballando na poda do arborado da propia Alameda de Rianxo do Campo de Arriba. Non? Trátase de dous programas mistos de formación e emprego destinados a sectores poboacionais diferentes, que lle dá aos participantes a posibilidade de acceder a un posto de traballo, o tempo que se lle ofrece unha formación teórica e práctica de calidade, orientada ás necesidades reais do mercado laboral, e vinculada tamén á obtención dun certificado de profesionalidade de validez nacional.